Veña, Pedro. Bueno, pois eu, a valoración que facemos dende o Grupo Provincial do BNG é que é unha das situaciones máis sucias, non sei se amorales ou como describilas, que levo visto eu na miña carreira política e dende que a levo seguindo. E, aprendín xa de moi novo cales son as estrategias do Partido Popular, porque son de Sarria e sei moi ben como están acostumados a comprar vontades, pero quizáis o que están a facer a señora Candia no Concello de Lugo ten unha volta máis de máis amoral, non? Ver como pasaron por encima deses falecementos e lles deu igual, tanto a concelleira non adscrita como a señora Candia, pois, eu creo personalmente que a señora Candia veu a crispar a cidade de Lugo e non ten límites para chegar a un goberno no caso en que esas que había non lles daban posibilidades de ter o goberno de forma democrática e simplemente decidiron utilizar as peores das fórmulas máis alá de que sean máis alá de que sexan legais ou non, son completamente amorais, antidemocráticas e creo que é o peor da política o que está traendo a señora Candia a nosa provincia e concretamente a cidade de Lugo. Ben, eu creo que todos somos conscientes da tensión que se vive estes días nas rúas de Lugo e, ademais, na totalidade da provincia. E que se lle preguntamos aos veciños e veciñas que se conseguiu con isto, non solamente aos da cidade, sino en xeral, se te achegas un pouco a diferentes ámbitos, notas crispación, notas enfado, non? Entonces, ao final, eu o que me pregunto é que se consigue? Que se consigue con isto? Que todavía nos traten peor, non? Os políticos e políticas, que nos metan a todos no mesmo saco, que se pregunten ata onde son capaces esta xente, non? Para conseguir o poder. Ao final, eu sempre reivindico moitísimo que os políticos que nos insultan tanto, non? Que está tan normalizado, que poidan falar mal de nós, somos unha mostra da sociedade, non? Entonces, como xustamente estamos nos medios e temos voz para falar, debemos dar exemplo. Eu invito a reflexionar que se consigue con este movimento, fora de que eu personalmente estou totalmente en contra do transfugismo, total, creo que é antidemocrático, porque ti non te presentas ti sola e te votan a ti. Ti formas parte dunha lista, dun proxecto. Isto non funciona con individualismos. Entonces paréceme terrible. O sea, se eu puidera, estaría prohibido directamente.